Hoxe imos a viaxar ao Monte Seixo, situado na Serra do Cando, a poucos kilómetros de Cerdedo, e un dos picos máis altos da comarca de Tabeirós, Terra de Monte. Ten 8 kilómetros de subida con fortes pendentes, sobre todo desde onde está situada a Escola de Parapente, e obxectivo para moitos ciclistas da comarca. Para chegar ao Monte Seixo pasamos por Sabucedo, Tomonde e Cerdedo. En Cerdedo collemos o cruce á dereita que nos leva hacia Presqueiras e hacia a Serra do Cando. Aquí vimos de Cerdedo, por aí vais a Presqueiras, e este é o cruce que vai para o Alto do Seixo. Arriba no alto do Monte Seixo hai un parque eólico con 96 aeroxeneradores e unha estación que distribúe a electricidade que xeneran ese parque eólico. Algunhas pedras e algunhas rochas están colocadas ali estratéxicamente dende fai miles de anos pola man do home. Ao Monte do Seixo tamén lle chaman a montaña máxica porque hai un conxunto de pedras e de rochas que teñen formas caprichosas, formas de menir en algún caso, de mámoas. Dentro deste conxunto de rochas destaca a Porta do Alén, a Porta do Máis Alá. Está composta por unhas rochas de granito que teñen algunhas grietas e aproveitando esas grietas fan unha especie de porta. Puxéronlle unha pedra por riba a modo de dintel, e digo puxéronlle porque evidentemente non foi a erosión a que provocou esta forma tan caprichosa da Porta do Alén. A mitoloxía di que para falar cos mortos hai que cruzar a Porta do Alén. As respostas que obteñas tens que mantelas en segredo. E para retornar hai que saír pola mesma porta, senón quedarás ali eternamente. Dende o punto de vista deportivo, o Monte Seixo tamén tivo o seu protagonismo. Foi escenario da última etapa, da última volta a Galicia do século XX, que gañou o Teteriuc, e a etapa gañou o colombiano Iván Parra. Tamén foi escenario dos primeiros adestramentos do Club Ciclista Estrense Hierros Diego, alá polo ano 2001, con Alex Marque, acompañado de Gustavo César Veloso e de Iván Raña. Gustavo xa era profesional co Carballellos Boavista e Iván Raña xa viña co seu diploma despois da Olimpiada e a piques de proclamarse campeón do mundo de triatlón en Lisboa. Esperamos que disfrutedes desta viaxe, como sempre, aínda que vai ser un pouco duro se o facedes en bicicleta.